A cebra Camila. Alá no cabo do mundo, no país onde o vento dá a volta, vivía unha pequena cebra chamada Camila. Como naquel lugar o vento era tan revirado, Camila tiña que andar con moito coidado para non perder as súas vestiduras. A súa nai dicíalle sempre que non saíse da casa sen o cueiro e os tirantes, pero Camila cada día era máis grande e os tirantes e o cueiro xa empezaban a incomodala. Camila soñaba con deitarse na herba, sen aquelas prendas axustadas. Tamén soñaba que o vento a levaba a rolos polos campos. Un día, Camila saíu da casa, sen atender os consellos da súa nai e… Que foi o que pasou? Pois que, por arte de reviravento, deixou de ser unha cebra listada e converteuse en algo parecido a unha mula branca con camisa de raias. Ao verse así, branca e esfarrapada, Camila botouse a chorar. Camila chorou os sete chorares polas súas raias. Logo quedou pasmada mirando para unha serpe que estaba a mudar a camisa. Por que choras? Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido. Achégate un pouco, dareiche un anel para que o poñas nunha pata. Díxolle a serpe, que parecía estar ao tanto de moitas cousas caladas. Camila seguiu andando cun anel nunha pata e un pouco menos de pena. Chorou seis bágoas polas raias que lle faltaban. Logo quedou pasmada mirando un caracol que tiña os cornos ao sol. Por que choras? Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido. Achégate un pouco, subirei no teu bandullo e fareite ao redor unha listiña de prata que che irá que nin pintada. Camila seguiu camiñando cun anel nunha pata, unha listiña de prata e un pouco menos de pena. Como estaba preocupada, viñéronlle as ganas de chorar e botou outras cinco bágoas. Logo quedou pasmada contando as cores do arco da vella. Por que choras? Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido. Achégate un pouco, botareiche un remendo azul, fresquiño como unha seda de primavera. Camila seguiu andando, cun anel nunha pata, unha listiña de prata, un lindo remendo azul e un pouco menos de pena. Chorou catro bágoas máis polas raias que lle faltaban. Logo quedou pasmada, mirando para unha araña que estaba a tecer un pano. Por que choras? Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido. Achégate un pouco. Tecereiche unha arañeira de tul e o teu traxe quedará máis elegante. Camila botou a andar de novo, cun anel nunha pata, unha listiña de prata, un lindo remendo azul, unha arañeira de tul e un pouco menos de pena. Choromicou tres bágoas polas raias que lle faltaban. Logo quedou pasmada escoitando unha chicharra que estaba tocando unha melodía. Por que choras? Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido. Achégate un pouco, dareiche unha corda do meu violín e terás un aire musical. Camila seguiu andando, cun anel nunha pata, unha listiña de prata, un lindo remendo azul, unha arañeira de tul, unha corda de violín e un pouquichiño de pena. Case chegando á casa, chorou dúas bágoas polas raias que lle faltaban. Logo quedou pasmada mirando para unha oca que coxeaba dun pé porque lle mancaba un botín. Por que choras? Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido. Achégate un pouco, atareiche no lombo unha mailló e botín e iremos os dous moito mellor. A oca marchou feliz, descalza do pé que tiña machucado. Camila xa levaba andando moito camiño cando por fin chegou á súa casa, cun anel nunha pata, unha listiña de prata, un lindo remendo azul, unha arañeira de tul, unha corda de violín, unha malló de botín e un case nada de pena. A nai cebra estaba sentada na porta. Cando Camila se achegou a ela, aínda tiña unha bágoa esvarándolle por un olliño. Onde te metiches, Camila? É que non te atopaba. É que o vento... A nai de Camila fixo como que non a escoitaba, porque tiña ganas de dicirlle algo moi importante. Escoita, Camila, xa estás moi grande, así que vai sendo tempo de esquecer os tirantes e o cueiro. Ao decatarse da bagulla que lle esvaraba dun ollo, a nai consolouna. Non chores, fíxenche das miñas crinas unha fita moi longa para adornar a túa melena. Camila, que xa medrara case unha cuarta, púxose nas puntas dos pezuños e deulle á súa nai un abrazo grande, grande, sen cueiro nin tirantes e estirouse toda para lucirse mellor e para que a súa nai a vise ben, cun anel nunha pata, unha listiña de prata, un lindo remendo azul, unha arañeira de tul, unha corda de violín, unha malló de botín, unha fita na melena e sen nadiña de pena.